Hai moita preocupación entre os taxistas de Vigo pola vaga de atracos que están a padecer, mesmo unha das conductoras sufriu unha navallada superficial. O atracador din que é un vello coñecido das forzas da orde que está totalmente identificado. Os taxistas chegaron a deseñar un protocolo de autoprotección para escoltárense entre eles cando fan servizos sensibles. O home que ven pretendía subir a un taxi a madrugada do sábado pasado. É unha das situacións extremas que viven os taxistas de Vigo cada semana, pero agora están moi preocupados. Desde hai 15 días foron obxecto de máis de media dúcia de atracos, un deles con arma branca, en que resultou ferida unha taxista que debeu ser atendida nun centro sanitario. A última compañeira que foi quen recibiu esa desgraciada incidencia, pois unha navallada así, sufriu un corte, unha lesión na cara, non? Xa non sei como tratar este tema, porque me parece horripilante que teñamos que estar sufrindo este clase de agresións en pleno siglo XXI. O atracador é sempre o mesmo, un home que mide 1,80, ten barba e rolda os 35 anos. Adoita coller os taxis en sitios céntricos, no Calvario, unha parada dos grandes almacéns da Gran Vía. O seu destino é sempre o mesmo, as inmediacións da Avenida de Madrid. Policía Nacional e local están alertadas, pero a Asociación Elite do Taxi vigués está levando unha importante traballo de autoprotección. Nas carreiras sensibles, algúns taxistas van escoltados por outros 2 vehículos. Nos queramos un protocolo de actuación, é dicir, algo que nos brinde seguridade a nós mesmos, para actuar ca maior rapidez posible no caso de que o compañeiro sufra algún tipo de evidencia de atraco, non? Sospeitoso, el vai atrás deles, oye, perdeu, eu Carlos o outro día, polo que eu mirei, perdeu moito tempo de traballo. Parece que van 2 coches escoba. 2, 3, 4, depende, os que estén en zona. No, fano moi ben. Carlos é moi eficiente, non? Tamén suxeriron o Concello que non lles obrigue a levar cambio de 50 euros para previr os roubos e non son de todo partidarios de que se implemente o dereito de admisión porque son un servizo público. Hai 30 anos instaláronse mamparas nos taxis de Vigo, pero os actuais vehículos son incompatibles. Algúns taxistas prefiren non estar separados do cliente. Un botón do pánico conectado coa policía ou poñer cámaras nos vehículos poderían ser as solucións.